Porque a realidade é que teñen máis facilidades e máis orzamento de pago para estas escolas infantis privadas que para as escolas dos concellos, que, por certo, afogamento aos concellos por parte do Partido Popular, por parte dos gobernos a nivel estatal, tamén supón que cada vez máis estas escolas sexan máis de xestión indirecta. Polo tanto, hai que seguir falando de modelo. En canto ao bono concilia, volvemos á cuestión dos prazos que non me quedou ben explicado. Os nenos e nenas que nazan no segundo semestre do ano non se poderán acoller a esta ampliación do prazo aqueles que vivan en concellos onde haxa escolas infantis dependentes de, perdón, escolas infantis que reciban axudas da Xunta de Galicia. Vostedes refírense a aquelas que reciben axudas, non só estamos a falar dos concellos que teñen escolas xestionadas de xeito directo. Polo tanto, hai moitos concellos que quedarán sen esta posibilidade de ampliación de prazos. E falando de modelo, este debate sobre as escolas infantis témolo moitas veces na Comisión Quinta. Ali, por exemplo, pois o Bloque lembra, e es que quen puxo en marcha este modelo que realmente ia garantir unha cobertura en todo o territorio foron as galescolas, foi aquel malvado bipartito, ou o PSDG lembroulles a señora Blanco que este modelo de bono concilia, que pode ser un parche, que pode funcionar para paliar a falta de escolas públicas, pode fomentar tamén a oferta privada e iniciativa privada no sentido de parasitar a pública. En que sentido? Pois lembroulles que a presidenta sectorial de Escolas Infantis de Galicia, nunha xuntanza coa directora xeral de Familia e Infancia, explique vostede como esta presidenta sectorial das Escolas Infantis de Galicia dixo que a Xunta se comprometera a frenar la construcción de novos centros públicos en áreas onde ya existen centros privados. Estamos a falar de modelo, estamos a falar de que se está tendendo ao modelo concertado tamén no ensino infantil e que se está tendendo a fomentar o negocio fronte a estender unha verdadeira rede pública de ensino infantil de 0 a 3 anos. E volvendo á provincia de Lugo, como van garantir, por exemplo, por poñerlle dous exemplos, Concello de Baralla, hai infraestructura, non hai escola infantil, anos pechada. Non é gracias, un goberno distinto. Concello de Monforte, 40 plazas agarda en escolas infantiles. Como van garantir a tempo? Gracias.